municipais. Deste xeito, pódese garantir que entre todos poidamos atopar o camiño óptimo para garantir a plena asistencia sanitaria. A colaboración cidadá é indispensable para conseguir o noso obxectivo, que só pretende mellorar o futuro da nosa comunidade. E como propostas presentamos 1. Apoiar e contribuir coa recollida de asignaturas que está tendo lugar, tanto o Concello como os grupos políticos que o conforman, facendo todos os esforzos posibles para facelas chegar ao máis alto nivel necesario, tanto a Valedora do Pobo, o Parlamento de Galicia, o Goberno da Xunta de Galicia, etc. En segundo lugar, favorecer e apoiar a negociación necesaria cos Sergas e a Consellería de Sanidade para que se axilicen os procesos de selección de persoal, evitando a dilatación no tempo da falta de cobertura das prazas de atención primaria, de pediatra de atención primaria. En terceiro lugar, prestar total apoio por parte de todos os grupos de goberno municipais, constituindo unha reivindicación cidadá consolidada e unánime, evitando conflitos entre sí, xa que non existe sesgo político. Non usar, polo tanto, esta causa como arma política. En cuarto lugar, buscar a unión entre todos os concellos afectados por este problema, de xeito que todos se comprometan e realicen xuntos un esforzo real por paliar. 5. Apoiar e respaldar públicamente este movimento nos medios de comunicación ante a opinión pública e as institucións. 6. O Concello dará apoio logístico ás persoas que conforman este movimento, contemplando a asociación de Nai a Nai como parte fundamental nesta iniciativa. Ademais, proporcionará os medios necesarios para levar a cabo accións destinadas a visibilizar o problema. En sétimo e penúltimo lugar, facilitar a chegada de profesionais presentando públicamente a nosa comarca como un bo destino para exercer a medicina de atención primaria. E por último, en oitavo lugar, facer que este comunicado sexa a base dunha moción conxunta que se leve a pleno e sexa aprobada por unanimidade. Moitas grazas.